A mocidade e a política casan ben, a xuventude interesalle o que acontece no salón de plenos dun concello ou nun parlamento. Seguramente moitos dirán que non, que o que ali pasa non vai con eles. Quizais sexa que algo está fallando na sociedade para que moitos mozos, tamén mozas, se definan como apolíticos. Quizais é porque moitos, seguro, non son conscientes de que a política ten repercusión e consecuencias sobre moitos aspectos da súa vida, do seu día a día. Hoxe no Contrastes imos falar de mocidade e de política. Que tal? Boas noites, benvidos a Contrastes. No programa de hoxe imos falar de política, así como é habitual, pero dende un punto de vista ben concreto, dende o punto de vista da mocidade. No programa desta noite reunimos a 4 persoas, a 4 mozos, a 3 mozos e unha moza procedentes de diferentes formacións políticas e tamén procedentes de diferentes puntos xeográficos da nosa área de cobertura, da área de cobertura de Canal Rías Baixas. Paso xa a presentalos. A miña esquerda temos a Guillermo Juncal, presidente de Novas Xeracións do Partido Popular en Pontevedra. Moi boas noites, Guillermo. Boas noites. Benvido a Contrastes. Gracias. A miña dereita temos a Sheila Ferreira, ela é concelleira do PSDG no Concello de Vilanova de Arousa. Boas noites, Sheila. Boas noites, Dani. Pola miña esquerda temos a Luís Pérez Barral, concelleiro do Bloque Nacionalista Galego en Ribeira. Boas noites, Luís. Moi boa noite. E rematando esta mesa de mocidade temos a miña dereita tamén a Manolo Seijas, voceiro da Marea de Noia, tamén concelleiro naquela localidade. Benvido tamén ao Contrastes. Moi boas noites. Bueno, pois para ir coñecéndonos un pouco e tamén para coñecer as vosas motivacións, a primeira pregunta, para ir un pouco quentando motores, como foi iso de decidirvos a metervos na vida política? Que vos chamou da política para querer estar dentro dela? Non sei quen quere comenzar. Veña, por exemplo, Manolo. Ben, pois eu ainda falando en off record con Luís de como comenzamos isto da política, pois no ano 2009, pois eu decidín pois que era o momento pois de tomar a palabra e implicarse un pouco na vida pública do concello, principalmente. E a partir de aí, pois fume involucrando nas actividades políticas da vila e finalmente aquí estamos. Veña, máis casos. Luís, por exemplo, veña. Ben, pois eu, cando era mozo, empecé a notar non, que en Galiza había unha cultura, unha lingua de seu, que unha cultura propia que nos diferenciaba, podíamos estar nela no mundo, non, de maneira propia. Despois empecín tamén a interesarme un pouquiño pola política e empezaba a ver cousas como que as decisións políticas que se tomaban dende o goberno central ou dende Bruselas, pois que nos afectaban moitas veces de maneira negativa e a min chocábame, non, sorprendíame que nós, como galegos e galegas, non puidéramos tomar ninguna decisión nin modificalas. E foi cando comecei a camiñar en política, non? Vin que había unha organización política que se chamaba Bloque Nacionalista Galego, que dicía cuestións como que se o pobo galego é adulto, non, para tomar as súas decisións, porque quen mellor que a nós vai a poder tomar decisións no eido pois laboral, económico, industrial, forestal, etc. non? E tamén lembro que había unha campaña naquel momento, cando eu me introducín en política, que o Bloque pois dicía que é tan actual hoxe en día, non, como que a vivenda ten que ser un dereito e non un ben lucrativo co que poder especular. Veña, Sheila. Ben, eu empecé un pouco máis tarde cos meus compañeiros, eu empecé no 2010, e foi a raíz de empezar a estudar Dereito en Ourense, e a verdade é que topamos con ese cambio que foron os grados, vale? Cando se instauraron os grados. Entonces, pois eso motivoume na primeira parte da educación, e claro, eu viñen nunha cidade de estudar pois moito máis grande do que Vilanova, que é onde eu son, e atopeime cun retroceso brutal. De onde eu son non se corresponde ao mundo, a sociedade que eu considero que deberíamos estar vivindo todos. Polo tanto, en Vilanova, como hai unha alternativa que é a socialista, é ca que eu me identifico, esos valores que eu penso que debemos poñer ás vilas das que somos no lugar que deberían ocupar. Entón, pois, cos compañeiros animárome, eu animeime tamén, porque creo que os xóvenes debemos ter voz e alzala ben alta para que se nos escoite. Entón, aí empezou a miña andadura. Bueno, pois pecha esta rolda Guillermo, que por certo tamén é o máis noviño dos representantes que hoxe nos acompañan, que te move a ti a formar parte do Partido Popular. Bueno, eu son de Pontevedra, eu empecé con 16, 17 anos a interesarme pola política. Bueno, creo que todos aquí estamos de acordo en que sempre tes algo, non? Algo vocacional dentro que te leva a dar un paso adiante. Bueno, eu vivo unha cidade que é unha cidade maravillosa, unha cidade preciosa,
pero que eu vía que non se correspondía co nivel que tiña que ser, non? É unha cidade que é unha capital de provincia e que eu vía como os meus compañeiros, fillos dos meus pais, perdón, amigos dos meus pais, tiñan que ir a estudar fora, tiñan que ir a traballar fora, e creo que ese foi tamén o motivo por o que dicen dar este paso, non? Bueno, certo é que os nosos convidados parece que teñen as ideas claras xa dende hai bastante tempo, pero o certo é que a xuventude, a mocidade, en moitos casos ve a política como algo alleo. Nos saímos á rúa, concretamente estivemos por Vila García de Arousa preguntándolle á xente, aos mozos e ás mozas, que opinan da política e cales son as súas inquedanzas. Isto foi o que nos contaron. Sí, hombre, siempre más al local que a nivel nacional, yo creo, ¿no? Porque lo local te coge más cerca, entonces pues... Sí, me interesa mucho la política local. Bueno, más o menos. A todos nos perjudica o nos echa una mano, depende del caso, pero bueno, creo que es necesario estar al tanto porque es de todos, Según el que más me convenga. O sea, por ejemplo, yo practico parkour y el PP, por ejemplo, nos prometió, si él salía ganador, un parkour Parque Villa García, que es una instalación para hacer parkour, entonces en consecuencia de eso voy a votar al PP. No voté nunca aún, pero últimamente sí que me puse a mirar programas políticos y tal, y en general la situación está muy mala en todos los partidos. No sé, supongo que sí, al final va a ser lo mejor votar nulo. A mocidade sobre a situación política, non sei que opinades do que acabamos de escoitar, parece que polo menos a política local, non sei se despois a autonómica, estatal interesa menos, pero de entrada parece que a política local sí que algo tira, non, entre a mocidade. Bueno, eu creo que está de moda, non, estes días que salimos todos os partidos políticos á rúa a presentarlos públicamente e a decir que vamos a ir ás eleccións de maio, polo tanto a xente xa o percibe como algo que está por vir, entonces que hai máis interese, se cabe, sobre esta cuestión. Non o mismo, ao mellor as estatais, que tamén están aí á volta da esquina, pero tamén é certo que as estatais que estamos votando casi continuamente cada ano, pois hai un pouco de descontento xeral, decía aí moi atinado o rapaz que decía que, bueno, vai ser mellor votar nulo porque todos os partidos se cocen fabas. Entonces, bueno, nese episodio de autocrítica temos que decir que non se está facendo ben as cousas dende os partidos políticos e que temos moito que aprender. Eu creo que a mocidade, a mí me chamou a atención das presentacións de por que estamos en política, non? Eu creo que todos compartimos, incluso xente do Partido Popular, que están aquí para cambiar a vida da xente, non? No que eles pensan que pode mellorar a vida da xente. Dende logo, o parkour que lle prometeu o candidato do Partido Popular de Villa García non será problema ningún tampouco no resto das listas seguramente, o pasa que el supo vendelo moi ben, entón, bueno, que eu creo que vai ser unha iniciativa que en Villa García van a levar moitos partidos, pero bueno, esa é a cuestión. máis opinións, por que ve a mocidade algo alleo na política? Bueno, eu creo que a política enfriouse, non? A política está claro que estes últimos anos alexouse dos mozos e da cidadanía en xeral, e creo que temos que facer, como decía Manolo, autocrítica, non? Mesmo dende o Partido Popular está claro que sobrounos corrupción e faltounos humildade, hai que dicilo sen medo e sen tapuxos, e hai que pedir perdón á xente, pero a mí sí que me preocupa isto que din de é mellor non votar ou é mellor votar nulo, non? Porque creo que é un problema, creo que o sufraxo costou moito ganalo, moitos séculos ganalo, e creo que non se pode banalizar a política como que moitas veces se banaliza, non? E ao final o que se trata é de seducir o votante, non? É certo que todos os partidos se cocen a fabas, en algúns máis que outros, pero hai que seducir o votante, non? Hai que seducir os mozos e hai que sentarse con eles, saber o que queren e darlle o que queren. Ben, eu aí creo que en primeiro lugar temos que desterrar un mito, non? Que a mocidade non se interesa pola política. Penso que lle estaríamos facendo moi mal favor tanto á mocidade, estaríamos dicindo realmente unha mentira se creemos que a mocidade non pensa ou non fala de política, non?
En contraposición co que di Guillermo, eu non considero que a mocidade haxa que seducila, senón que a mocidade o que lle hai que dar é canles de participación axeitados, facilitar que a mocidade poida participar activamente na política, nas decisións que se toman no día a día, non só unha vez cada 4 anos nas eleccións municipais ou estatais, senón que tamén se debe tomar en conta a súa opinión no día a día. Eu creo que certos partidos políticos pois non están nesa liña, non? Remarco o de certos partidos políticos porque eu considero que, por exemplo, nunha organización como a miña, que é o Bloque Nacionalista Galego, vemos como se nos está chegando xente con inquedanzas, con preocupacións, incluso estamos tendo unha nova xeira de altas como simpatizantes ou militantes que ven no Bloque pois unha ferramenta útil á hora de resolver os seus problemas, non? Sheila, que nos quedaste. Sí. Ben, eu, en canto ao que acabo de ver, a verdade é que eu penso que a xuventude, os mozos e as mozas, implicámonos máis nas municipais, evidentemente, porque temos os políticos ao alcance da man. Calquera da rúa poda chegarse a calquera de nós, porque somos un máis, calquer concelleiro lle podrá resolver ou lle podrá axudar ou lle podrá explicar calquer duda que poida chegar a ter. Ben, eu co compañeiro do Partido Popular difiero nun punto que eu creo que na política non estamos para seducir, na política estamos para aportar proxectos, darlle á xuventude o que nos piden, escoitalos. Vender fume non é unha opción política, dende logo, dende a formación na que eu estou, non admiten ese tipo de políticas, non? Porque de nada nos sirve contarlle o que queren se logo non se pode realizar. Eu penso que a nosa misión é esa, escoitalos e intentar transformalos, poder darlles todo o material, todo as canles, como ben di o compañeiro, para que poidan tamén eles decir o que pensan e as necesidades que teñen. Guillermo, non sei se queres retrucar por alusións, non que se di. Sí, bueno, eu falaba de seducir porque referíame a acercarnos a mocidade, non é seducir de enganalos. Eu non sei se o Partido Socialista pensa que seducir a alguén ou que facer política no Partido Popular é enganar a xente, non sei a que tipo de política están acostumados. Eu veño aquí representando primeiro unha organización político-xuvenil que é a máis que conta con máis afiliados en Galicia e en España. Polo tanto, creo que dende Nova Xeración, sendo o Partido Popular, sí que temos voz e legitimidade de sobra para falar da mocidade, e aí teño que diferir co compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, non? Porque é certo, non o vou a poner dúbida, que o Bloque Nacionalista Galego achegarase xente a afiliarse, pero o certo é que o partido mayoritario en Galicia, o partido como se parece ao galego, é a organización político-xuvenil con máis afiliados e Nova Xeración é o Partido Popular, non? Agora que falábamos de afiliacións e de achegarse aos partidos, credes que vos que estades en política local, credes que este tipo de política, non, a máis próxima a xente, é o método idóneo para que a rapazada, a xuventude, se achegue á política? Manolo. Sí, ben, eu, sin embargo, bueno, eu creo que o importante de todo é como somos capaces os partidos políticos de formular alternativas para a mocidade. E facía a broma, non, con respecto ao que decía o rapaz aí en Vila García do parque, facía a coña, pero, sin embargo, non é tanta broma. É dicir, estamos nos concellos, en todos, prácticamente, con un déficit de políticas para a mocidade. E non as clásicas, non as clásicas. Esas sí que son moi importantes, como é a vivenda, como é a sanidade, a educación, a formación, etc. E niso tamén estamos. Pero que se fan? Que fan os rapaces, as mozas e os mozos de Noia, por exemplo, entre os 14 e os 20 anos? Que fan en Noia? Que actividades teñen? A onde poden pasar as tardes de ocio, por exemplo? É dicir, teñen oportunidades en canto ocio? Non. Non teñen oportunidades en canto ocio porque non se fan políticas, como decía Luís, estou totalmente de acordo, nas que eles participen a hora de decidir que é o que se ten que facer e o que non se ten que facer. E para iso é tan fácil como diseñar unha serie de consellos de mocidade nos cales sean un instrumento, un órgano de goberno, no cal sexa cando menos decisivo a hora de invertir ou nuns orzamentos participativos nos que eles poidan decidir sobre eles e nós, porque tamén estamos nese
nese rango de idade, non? Que podamos decidir en que se inviste ese capital que hai orzamentado. Eu creo que eso é o importante. A parte tamén, o resto da mocidade xa que está pensando en independizarse, en vivir en Noia, por exemplo, poño o caso de Noia porque é o que máis coñezo, entonces, que teña acceso a vivenda, que teña acceso a vivenda pública, que teña acceso a un alquiler do que non sexa desorbitado. Os alquileres estánse desorbitando cada vez máis nas zonas de costa, pola influencia, sobre todo, dun turismo mal xestionado e que a xente decide alugar no verán só porque lle trae o mesmo beneficio que alugar todo o ano a xente que quere residir en Noia. Iso é no que temos que estar pensando, e temos que estar pensando con eles. Eu moitas veces xa non falo de acercarnos a eles porque eu tamén me considero parte deles. Entonces, na Marea Cidadá de Noia, por exemplo, nese caso, o rango de idade debe ser nos 32, 33 anos. Entón, estamos nunha agrupación política, a nós non se nos achegan, nós somos a mocidade. É dicir, e cada día veñen máis, e cada día con máis rango de idade, pero nós somos mocidade e, polo tanto, temos que facer políticas para nós, pero tamén sin deixar de lado o resto dos rangos poblacionales. Sí, pois ben, eu penso que a política local pode ser o primeiro chanzo, non? Para despois continuar na teu compromiso político a nivel xeral, estatal, galego, calquera outro ámbito, non? Considero que a política municipal, ademais, atrae moito máis porque ves que os teus problemas se poden solucionar de maneira moito máis directa, non? Hai que pensar que o Concello é a administración máis próxima á veciñanza e, polo tanto, aí tamén temos un maior poder de influencia. Eu considero que se a mocidade realmente quere participar, pois, como ben dicía antes, non? Hai que dar canles axeitadas e facilitar a súa participación real e directa. Non facer que a mocidade sexa simplemente un adorno, non como moitos partidos fan, que simplemente teñen en conta a mocidade unha vez cada 4 anos para poñer detrás do candidato ou candidata porque queda moi ben como adorno. Neste sentido, por exemplo, desde o Bloque, a nivel local e a nivel nacional, o que facemos é que as decisións de política xuvenil decidias a nosa organización xuvenil, os que estamos en Galiza Nova, e, polo tanto, sen tutelas e sen ningún tipo de tutelaxe por parte da organización adulta, non? Que neste caso é o Bloque Nacionalista Galego. Pois creemos que é moi positivo, porque, de feito, tanto en Ribeira como a nivel nacional, como ben dicía, as políticas que queremos promover para a mocidade, dictámoslas directamente nós, os mozos e mozas que participamos en política, ou incluso en Ribeira, persoas que non teñen por que ser membros de Galiza Nova, non, que se nos achegan pola rúa ou que nos mandan mensaxes polas redes sociais e simplemente facemos a iniciativa que eles nos piden para mellorar o seu ocio, e como ben dicía antes Manolo tamén, pois Ribeira e Noia parecense moito nese sentido, non? En Ribeira e Noia goberna o Partido Popular e vemos que a mocidade a partir dos 16 anos ata os casi máis de 30 completamente desaparece a actividade que teñen para eles, non? Non existe un ocio alternativo, non existen programas nos que a mocidade deseñe o seu propio ocio ou lugares simplemente onde poder estar un día que hai mal tempo, non? Non sei se credes que os gobernos teñen en conta esas inquedanzas, non decía agora, por exemplo, Luís, en Ribeira, o Partido Popular non ten en conta as inquedanzas da mocidade. Imos ao caso contrario, en Pontevedra, o Bloque ten en conta as inquedanzas da mocidade agora de facer a súa política? Non, está claro que non. Eu escoitaba a Luís e hasta que dixo Ribeira pensei que estaba falando de Pontevedra. En Pontevedra vemos como somos unha capital de provincia e para min eso ten un significado máis aló de que salgas nun mapa ou que salgas nun libro de texto. Ese é grave porque as situacións de Noia e Ribeira que eu non os coñezo, pero dende logo é moito máis grave se se trata unha capital de provincia, non? Estamos vendo como falaban no vídeo o chaval do parkour, non? En Pontevedra tivemos fai 2-3 anos dende Novas Xeracións unha iniciativa moi forte que saiu en prensa e incluso o goberno local comprometérase a facer un skatepark para os mozos de Pontevedra e víamos como os mozos de Pontevedra tiñan que irse a Concello de Marín ou Concello de Vigo a practicar o deporte que lle gustaba, non? E como eso, Biblioteca Municipal, por lei, un concello de máis de un concello de case 90.000 habitantes como o de Pontevedra ten que ter por lei unha biblioteca municipal e non a ten. Nos casos de ocio completamente desaparecido,
e xa non falamos de emprego porque somos os campións do paro, non? Só nos gaña Ferrol coa xestión da Marea, non? Sheila, implicación da mocidade na política e tamén ese traballo que se fai desde os concellos, si crees que se pensa nos mozos cando se goberna? Ben, en Vilanova, que é o caso que, como somos compañeros, cada un temos máis cerca no concello no que estamos, a verdade é que os xóvenes somos os olvidados, as olvidadas, porque non contan con nós para nada. É verdade que a poboación, bueno, en Galiza, por extensión, está moi avellentada, pero é certo que o que temos que incluir, fomentar, é que os xóvenes cada vez teñan o seu espazo, que é o que non se lle está dando. Dentro do PSOE, nós temos un programa que se chama Orienta Xoven, que é algo que se plantexa. Plantéxase para que, a partir dese programa, os xóvenes poidan ter voz, poidan ter esa canle, ese lugar onde poidan consultar calquer tipo de dúbida que teñan e a partir de aí poder redireccionalos hacia o que eles realmente queiran chegar a facer. Entón, nós creemos que eso pode ser como lanzadeiras de emprego ou non, programas de éxito que realmente inmiscuyen aos xóvenes, que realmente a nós eso é o que nos preocupa. Como decíamos tamén na miña formación, os xóvenes estamos moi por libre, e cando digo moi por libre, que tamén temos, como no Partido Popular e no BNG, as nosas respectivas formacións xuvenís que están totalmente independizadas do partido, ou igual que eu formo parte das Xuventudes Socialistas, comecei aí, hai moitísimas e milleiros de compañeras que tamén están, e que se en algún momento apoian aos candidatos que temos é porque teñen esa firme convicción de que así o deben facer, porque non teñen ningún tipo de obriga de, como din, hai en ocasións que pode ser, pero nestos casos de poñerse detrás, fano porque queres. Os Xuventudes Socialistas teñen esa liberdade, e a verdade é que a parte do partido, inda que digo que son independientes, que axudan e que realmente danlle voz a esos xóvenes que queren empezar en política, pero quizáis tampouco neste ámbito de concellos, de unha política dura, nunca mellor dito, a pé de calle. Os que estamos aquí sabemos, os que somos concelleiros sabemos que é política dura, independentemente do goberno ou da oposición. Entón, eu penso que esos xóvenes tamén teñen dereito a comezar dunha forma pois máis afable e que poidan, dunha maneira distendida, expoñer as súas ideas e nós, por suposto, escoitalas. Como se pode conseguir, entón, que a mocidade se interese máis pola política? Como podemos facela máis atractiva para, xente que ten 17, que vai cumplir 18 anos? Como podemos facer que se interesen polo, o que dicía ao comezo, que se interesen polo que acontece dentro da casa do Concello? Veña, Luís, tocouche. Ben, pois, en primeiro lugar, poñendo en valor, non? A mocidade como un valor a ter en conta a hora de facer política. Poder escoitar o que dicimos desde a mocidade e intentar darlle solución é fundamental. Se ti simplemente tes a mocidade, como dicía antes, de adorno, a mocidade vai a rexeitar ese tipo de cuestións. Entón, eu considero que o que temos que poñer en primeiro lugar é poñer en valor. E non só simplemente escoitando, senón que tamén tomen as decisións naqueles órganos que toque, non? Por exemplo, no Bloque Nacionalista Galego estáse vendo que non só dicta a súa política xuvenil a Organización Galiza Nova, senón que tamén no Bloque hai postos de responsabilidade tanto orgánico como institucional no que nós xa nos estamos involucrando e no que nós estamos tendo moito poder de decisión, non? E despois, sobre todo, tamén propoñer políticas que sexan atractivas, que lle dean solución aos problemas que ten a mocidade. Por poñer un exemplo, Galiza ten un grave problema de desemprego xuvenil. Podemos estar, penso que todo o mundo de acordo nesa afirmación. Pois ben, unha das cuestións que dentro dos gobernos, tanto do central como do da Xunta, se está promovendo é traballos en temporais moi precarizados, ou a solución é emigrar. Ante iso, dentro do Bloque, por exemplo, levamos tempo traballando, promovendo outro tipo de políticas. Por exemplo, unha das iniciativas que nós consideramos que tamén, para darlle esa relevancia de que a xente nova ten que ser fundamental a hora de facer política, foi que a primeira iniciativa política que presentou o Bloque no Parlamento nesta legislatura foi un plan que se denominou o Plan Retorna, onde propoñíamos que o 1% do PIB galego, que isto ven sendo alrededor de 100 millóns de euros, se destinasen a volver a retornar a todas esas
galegos e galegas menores de 35 anos que tiveron que emigrar pola falla de perspectivas laborais, porque non teñen oportunidades laborais en Galiza e que, polo tanto, debemos retornalos para que poidan vivir e traballar no seu país. Manolo. Ben, eu discrepo totalmente de que a mocidade neste sentido non se este implicando en política. Creo que é a mocidade máis informada dos últimos tempos. É a mocidade tamén que decide dun xeito responsable ou irresponsable, decide que ningún partido o representa. Eu creo que nese sentido cabe o que decía antes, a autocrítica de todos os partidos, de decir por que a mocidade decide que o mellor é votar nulo. Eu creo que esa é unha cuestión, e despois referente a de facer políticas concretas. Eu vou expoñer un exemplo que fixemos en Noia dende a oposición, ir de Noia a Santiago no autobús mensualmente e de volta todos os días da semana custaba 102 euros ir a Santiago. Agora costa 28. Agora costa 28. E non foi porque a Marea fora ali con a varita máxica e dixera á empresa concesionaria no, póngalo a 28 que a nosotros nos parece bien. No, foi a xente a que o demandou. Nós podemos ser o motor, ou podemos recoller a proposta e leválo ao Parlamento, coller a proposta e leválo ao Pleno. Pero foron esas 50, 60 persoas que eran usuarias do autobús, a maioría xente nova, as que nos dixeron ei, isto hai que poñelo en valor, e foron as que estuveron apoiando en todas as reivindicacións que fixemos. Claro, vistas estas reivindicacións de que prácticamente todos os usuarios e as usuarias se estaban dando conta de que 100 euros para un universitario ou unha universitaria ir a Santiago é un gasto considerable, casi te replantexas vivir alá, que é justamente o que non queremos dentro do Concello, que sea máis rentable vivir en Santiago que ir e vir a Santiago todos os días no autobús. O que queremos é que a mocidade teña un espacio en Noia e, polo tanto, que fixe a súa vida en Noia e non se vaya xa con 18, 19 anos a vivir a capital. Eso é o que queremos dentro desos concellos pequenos. E, polo tanto, eu creo que ese tipo de políticas que non deixa de ser máis que unha política de mobilidade que temos que asumir como propia, facilitar a mobilidade ás cidades, decían na cabezas é normal que as capitais de provincia teñan que ter accesos ás localidades, porque aí é onde está a universidade, aí é onde está o médico, aí é onde están os edificios da Xunta, aí é onde están todos, o sea, Noia está interconectada directamente con Santiago de Compostela e, polo tanto, o transporte público debe de ser unha das prioridades e, polo tanto, se algo interesa na mocidade, a mocidade vai se activar e a mocidade vai ser quen vai a facer o cambio nesa xestión que eu vos puña de 102 euros a 28 euros que costa agora ir a Santiago. Guillermo, como facemos que se implique máis a mocidade? Bueno, creo que a mocidade sí que está implicada aí, estou de acordo con Manolo, creo que somos a mocidade con máis implicación, creo, da historia de España e de Galicia. Ao final non podemos tampouco pensar que só fai política, ou só se fai política dos partidos políticos, non? Creo que hai moitos mozos, moitas mozas en asociacións de veciños, en comisión de festas, en clubes deportivos, etc., que fan política, e iso tamén é facer política, dende organizacións non gubernamentais, e ao final moitas veces dannos moitas máis leccións dende esas asociacións que dende os propios partidos políticos, non? Ao final hai que por non só en valor aos partidos políticos, senón sobre todo a política, non? E para poñer en valor a política, parece que hai partidos políticos que están máis acostumados ou prefiren moverse na crispación, non? Parece que todo é un desastre na Xunta, que todo é un desastre no goberno central, só se goberna o Partido Popular. Eso único que se genera é polarización, non? E ao final frustración dos mozos, estamos vendo como ahora moitos mozos marchan da universidade, na miña carreira pasa, o que todo o mundo te di é non, eu vou opositar porque non hai traballo. E ao final é un discurso que se nos vendeu xa dende hai tantos anos que xa o tenemos interiorizado, non? É certo que temos un problema con emprego juvenil, é certo que temos un problema co desemprego, pero que de eleccións o Bloque Nacionalista Galego de desemprego ou de emprego, cando en Pontevedra temos máis paro que no resto de Galicia, e moito máis paro que no resto de España... Unha cuestión de competencia da Xunta, non, nese momento. Xa, pero o problema é que... E despois tamén hai que ter en conta a precarización da xuventude que ten grazas ás reformas laborais que promoveron tanto o Partido Popular como o Partido Socialista. Estarás de acordo comigo que outros concellos coas exactamente as mesmas políticas estatais e autonómicas, porque son as mesmas para todos os concellos, hai máis emprego que en Pontevedra, que somos a segunda das grandes cidades con máis emprego de Galicia.
Eso lleva ocorrendo dende o 2017 e non hai ninguna sola solución por parte do goberno local que non sexa, eso sí, celebrar o peche del Nosa cando pechou el Nosa e agora celebramos que vamos a botar a calle 800 empregos directos e indirectos que dá ENCE 5.000 familias. Creo que é unha responsabilidade por parte do goberno local celebrar que pechen empresas e esa é a única solución que dende fai 20 anos nos dá o goberno local. Luis, di que non coa cabeza, pero voulle preguntar a Sheila que a que nos queda para rematar esta rolda. Bueno, eu ence deixo yo a eles, que os vexo moito máis informados que a mí. Vamos a ver, cando eu volvo á túa pregunta e decíasme que temos que facer con esa xente de 17, 18 anos, eu penso que cando todos tiñamos, que tampouco estamos tan lonxe, fai un par de aniños para atrás, pensábamos estudos, traballo, o sea, preocupábanos formación e emprego, que deben de ser dous eixes fundamentais nos que te dis que lle podemos ofrecer. Ben, pois unha formación de calidade, que teñan opcións a estudar e, por suposto, que a educación sexa gratuita e que este a alcance de calqueira. Que eso, que as políticas máis recentes, pois quizáis non foron o adecuado, e aí longos 7 anos de oscuridade no goberno central, que o mellor o concepto de educación e acceso para todos non iban collidos a man. O segunda parte, habrá xóvenes que queiran estudar e outros que, pois, polos motivos que sexan, decidan que emprender o emprego xa. Ben, pois o que temos que facer, eu penso que darlle todas as opcións e que teñan en riba da mesa todas aquelas que os que eles se poden identificar e calquer tipo de traballo. Eso, como podemos facer? Eu sempre digo unha cousa, e como filla de emigrante, digo ben alto. Eu penso que as maletas teñen que ser unha opción e nunca unha obriga. E, por desgraza, estamos vendo que a xuventude, e non os tan xóvenes tampouco, porque tampouco nos temos que olvidar, nunca hai que olvidarse de que os xóvenes formamos parte dunha sociedade, non? É igual que estamos nós, está xente de mediana edade que tamén se encontra con dificultades moi duras, non? Determinadas edades para atopar traballo, e tamén os nosos maiores, non? Pero ben, o que nos concerne é iso. Eu penso que os contratos, pois a verdade é que deixan moito que desear no ámbito laboral para a xente xoven, quedando totalmente desamparados. A reforma laboral foi algo que é verdade que afectou notablemente e as aspiracións dos xóvenes en empleo tamén afectou. Entón, nós o que temos que facer é retornar ese talento que por diferentes motivos xa non está connosco, que volvan, e ofrecerlles, pois, un cambio, que é para o que estamos todos aquí, porque é verdade que fallos cometemos todos en todas as formacións, eso é lógico, senón non estaríamos hoxe aquí debatindo sobre isto, sobre que pasa ca mocidade. Está claro que hubo un punto de inflexión e que agora nos estamos para iso, para intentar reconectar, porque o que non queira ver que hai un problema, pois entón aí temos outro problema máis. Bueno, pois se vos parece facemos unha pausa para a publicidade, a volta falamos, por exemplo, das eleccións municipais, das xerais ou tamén do papel da muller na actividade política nos concellos. Pausa mínima e estamos de volta en Contrastes. Noite de mércores en Canal Rías Baixas, así que toca Contrastes. Estamos nun faladoiro con mozos e unha moza tamén da nosa contorna que están metidos de cheo en política. Agora vos quería preguntar polos partidos, digamos, máis tradicionais, como pode ser o caso do Partido Popular e o PSDG, e tamén polos novos partidos que foron xurdindo nos últimos anos. Como afrontan uns e outros a súa relación coa mocidade? Acertan uns, fallan outros, ou se cadra están fallando todos a hora de conectar coa xente máis nova? Quen quere comezar? Os máis tradicionais ou os máis rupturistas? Quen quere comezar? Veña, Manolo. Pois, nese caso, eu creo que se está demostrando que en varias candidaturas de todo o país, dentro do que é o espacio da Marea, o espacio, bueno, que xurdiu fai 4 anos, a xente nova está dando paso, está tomando a palabra e está encabezando listas en algún lado, como é o meu caso, onde xa fai 4 anos encabecei en Noia con tan só 23 anos, e en outros concellos, na Cañiza, e moitos outros de todo o país, onde
a xente nova está tomando a palabra, está pois formando parte de listas electorais, incluso encabezando o Congreso, polo tanto, aí é onde se ve que a xente nova pois toma a iniciativa e empeza a participar na política. A ver, os partidos máis tradicionais, casades ben coa xuventude? Bueno, eu creo que sí, non? Creo que aquí todos estamos de acordo en que todos queremos, dende unha perspectiva ou outra, non? Mellorar a vida da mocidade e da cidadanía en xeral, non? Creo que non hai mellor termómetro para saber se estás ou non na mesma onda, non? Que os mozos que as eleccións. E creo que dende ese punto de vista o Partido Popular creo que sale ben parado sempre en Galicia, non? Creo que recibo o apoio maioritario dos mozos e iso porque algo se está a facer ben. É certo, está claro, sería de tontos negalo que cometemos erros como cometen todos os partidos políticos, pero creo que non hai mellor termómetro para demostrar que se están facendo cousas ben e moi ben que as eleccións cada 4 anos e ser a única maioría absoluta en toda Europa, non? A verdade é que dende o PSDG eu non teño esa percepción de que os xóvenes non estemos aí. Eu penso que eu mesma son concelleira desde os 22 anos, secretaria xeral dunha agrupación, a primeira muller nesta agrupación como secretaria xeral, así que os postos eu dende logo teño moitísimas compañeiras e compañeiros moi xóvenes, cortas a idades, que van en listas tanto encabezando, que recordo que na nosa provincia de Pontevedra o 45%, por exemplo, encabezan as mulleres e mulleres cunha media de idade moi xoven, polo tanto considero que nos damoslle o espazo que se reclama, estámoslo dando, nos visibilizamos esa necesidade de rexuvenecer os partidos. Somos un partido, como Partido Popular, dos que estamos aquí sentados, pois os que consideramos de antes, non, de toda a vida, pero contando sempre ca xuventude. Se non vamos acorde á sociedade, se non vamos cos tempos, pois quedámonos atrás. Eu penso, se de algo podemos presumir é de continuar na ola da cresta, continuar aí. Solo por engadir unha cousa, que falan de postos, creo que o Partido Popular tamén está garantindo que estén a mocidade, este tamén representada nas institucións, non? Creo que temos a honra de ter o alcalde máis novo de España, que foi Jorge Cubela en Cotobade, bueno, ahora Cercedo Cotobade, e creo que tamén se conta con nós. Eu non estou de acordo que o Partido Popular, e falo polo Partido Popular porque é o partido que coñezo, non? Úsenos os mozos de adorno, teño moitos amigos en novas xeracións que son concelleiros, cabezas de lista, candidatos a alcaldía, o candidato máis novo da provincia de Pontevedra, alcaldía é de Pontevedra, Iván Camaño en Catoira. Creo que iso demostra tamén que o Partido Popular non só fai políticas para os mozos, senón que tamén deixa o espazo que efectivamente reclamamos os mozos nas institucións, non? E nos dan esa oportunidade. Ben, pois, como ben dicía antes da publicidade, non? Nós, desde o Bloque, pois sí que estamos facendo políticas na que a mocidade pois sexa realmente a protagonista. Como ben dicía antes tamén, pois non só somos quen facemos a política xuvenil que promove o Bloque Nacionalista Galego, senón que tamén estamos en postos de responsabilidade institucional e orgánica, non? Porque xa un exemplo mesmo podo ser eu, no que fun concelleiro dende os 21 anos, ou como, por exemplo, tamén son responsable comarcal, non? Da organización a nivel Barbanza. Despois tamén o Bloque pois está en continuo proceso de renovación, non? Tamén a nivel en idade, estamos vendo que estamos facendo un bo traballo, estamos nun momento de simpatía na que a mocidade mira para nós, no que no último mes, por exemplo, pois estamos tendo constantes altas non só de mocidade, senón tamén da sociedade a nivel xeral, porque están nos percibindo como que somos unha forza coherente, cohesionada, e que temos o noso corazón e as nosas ideas a disposición dos galegos e galegas, non? Para mellorar esa calidade de vida de todas as persoas que viven aquí. Sí que é certo que moitas veces, cando lle preguntas a xente da nosa idade, tamén me incluo no grupo de mocidade, cando lle preguntamos a alguén se interesa a política, pois se dirá, eu paso da política, non me fío dos políticos, ao final son todos iguais, non sei, está como calou moi hondo na sociedade, non? Ese discurso un pouco tamén de certa derrota ante a política. Non sei como podemos facer para demostrar que ese argumento non é certo. Bueno, eu creo que aquí todos os partidos se fala de que están vindo, están chegando, están tal. Eu non testo eso, polo menos en canto a nivel local. O que si testo,
o que sí estou testando, e sí que están varias enquisas que se están facendo, é que, sin embargo, os discursos de Vox, por exemplo, está calando moi fondo dentro da mocidade. Iso sí que é un tema de debate. Confío plenamente en Luís e en Guillermo de que están tendo con grandes cantidades de altas nos últimos días de mocidade, pero, sin embargo, o que vexo pola rúa, cando vou e escoito falar, pois rapaces, eu, pois de formación profesional, pois teño bastante trato cos rapaces, e o rapaz que che diga, pois, quero hacer mi redacción sobre Vox. Bueno, pois, empecémonos a preocupar de que por que un rapaz de 16 anos, 17 anos, lle gusta Vox e lle gusta as cousas que di Vox. Entón, aí sí que temos un problema en canto discurso. E está calando moito na xente. Se o vedes nas enquisas, a xente nova está optando por un espazo de extrema dereita como é Vox. Entonces, fagamos unha pequena valoración de por que ese discurso está calando entre a ciudadanía. Diríamos, no, en Galicia no, que está Feijóo e lidera todo o que é extrema derecha hasta el centro rupturista. No. Aquí hai un caladeiro importante de xente que está disposta a votar a Vox e que defende o argumentario de Vox. E miradeo nas redes sociais entre a xuventude, entre a xente máis nova, sobre todo nese rango ese 16 a 19 anos. Mirémolo e debatamos por que están nesa tesitura. Tiña unha pregunta sobre Vox para máis adiante, así que se queredes metemos tamén a Vox neste momento, en relación coa pregunta que lanzaba ao comezo. Non sei se o que dicía Manolo, se vos credes que Vox sí que está conectando mellor coa mocidade. Eu, como son muller, non sei moi ben se podo opinar. Porque claro, como os de Vox, pois xa sabemos a opinión que teñen sobre as mulleres. Aquí, de momento, sí. Bueno, deixadesme entón, bueno, neste espacio, sí, igual con algún compañeiro de Vox non podría falar tan abertamente. Bueno, a verdade é que Vox, eu penso que chegou en tromba a política, non? Pero como todos os extremos. Cada vez que un extremo entra en política, chama a atención. Eu quero pensar, de verdade, compañeiros, os que estamos aquí e liderando as formacións nas que estamos, que Vox non vai ser unha opción seria a hora de votar. Quero pensalo. Miremos o resultado en Andalucía. Eu creo que tes razón no que dis, no análise que faz de que todos os extremos chegan en tromba e ademais cun mensaxe tan simplista como dicir viva España ou o que sexa. É o discurso do Partido Popular dos últimos días. Sí, pero é que detrás dese viva España ten que haber algo, non? É que é o problema de diferencia entre Vox e o Partido Popular. O Partido Popular non ten ningún problema en dicir viva España, porque nos sentimos españois igual que nos sentimos galegos. Podemos dicir viva Galicia igual que decimos viva España. O problema é que detrás dese viva Galicia, detrás dese viva España, ten que haber algo, ten que haber xestión. E esa é a diferencia entre o Partido Popular e Vox. Bueno, eu penso que a ultradereita non se combate con xestión, non? Eu penso que a ultradereita non nace porque sí. Hai que buscar un razoamento lóxico a ese nacemento de Vox. E non é casual que Vox naza xusto despois de que o Partido Popular fixese durante anos un discurso de odio, por exemplo, contra o pobo catalán. Entón, pareceme bastante simplista dicir que a ultradereita pasaría, non existiría se xestionamos ben, non, Guillermo? Eu penso que se xestionamos ben, a ultradereita pode nacer igual, e vemos que hai moitos medios de comunicación que están favorecendo ese discurso de ultradereita, incluso de fascismo, e incluso, vimos, non hai tantas semanas, como o Partido Popular, Ciudadanos e Vox se manifestaban con sectores incluso falanxistas e fascistas que en Madrid, non? Estaba na manifestación de Colón, estaba a Falange e tamén estaba o Gas Social, grupos declarados fascistas, e por tanto a xestión non ten nada que ver. E compre ser un pouco riguroso porque non é certo que nin o Partido Popular nin Cidadáns nin Vox manifestaranse con grupos fascistas en Madrid, porque de feito, cando esos grupos fascistas, porque efectivamente dixeron que iban a ir á manifestación, o primeiro que fixeron o Partido Popular e Cidadáns foi rexeitar a asistencia desos grupos. Outra cousa é que na Praza de Colón houbera 4 ou 5 persoas, ou 10, desa ideoloxía, pero que non se pode é pensar que como compartimos praza, goberno en Andalucía. Goberno en Andalucía. E o Partido Popular está dicindo que pactará con Vox, se ten que gobernar o Estado. A toda costa. Que vai a gobernar o Estado co apoio de Vox. Gustamos máis a vos gobernar a toda costa. Mira, o Partido Popular ten unha folla de ruta moi clara, unha folla de ruta e uns principios, uns valores moi claros, un plan de goberno moi claro,
e non vamos a deixar e non vamos a facer ningún tipo de variación polo que diga ou deixa de dicir Vox. E o demostramos en Andalucía. O presidente do teu partido, sí. Co Pacto de Andalucía demostramos que o Partido Popular non moveu ni un só céntimo no plan da violencia de xénero, ni un só céntimo, por moito que insistades, ni un só céntimo. O Partido Popular tivo unhas líneas vermellas dende o minuto 1 ao último e as cumpliu. Aí está o pacto. Gobernar a toda costa é o que fai o Partido Socialista no goberno de Madrid, que por querer gobernar en Moncloa, por querer estar en Moncloa, disminuímos un 20% os orzamentos de Galicia e aumentamos un 50% os orzamentos en Cataluña. Eso é gobernar a toda costa. O que fixo... Eu creo que, neste caso, o Partido Popular o que fai é unha adaptación ás circunstancias. Adaptas ás circunstancias. Cal é o problema que se detectan ahora mismo a nivel electoral do Partido Popular? Unha fuxida pola dereita, pola extrema dereita, a Vox. Eso entendémoslo prácticamente todos os que estamos aquí sentados porque entendemos como funciona a lei de ONT e, sobre todo, en provincias pequenas. Por que faise máis radical o discurso do Partido Popular nos últimos mes ou no último mes e medio? Para non perder ese voto de extrema dereita. O sea, poñer a Cayetana de Toledo en Barcelona non é unha circunstancia. O discurso profascista que ten esa candidata é unha circunstancia de que necesitan visibilizar que o Partido Popular tamén representa esos valores que defende Vox para disminuir esa pérdida de votos que pode ter, porque os votos de Vox veñen de algún lado. Eso sabémoslo, que veñen de algún lado. Entón, o que temos claro é que o Partido Popular, nesa estrategia política que está seguindo, está intentando que non haxa unha sangría naquelas provincias onde se xoga máis, onde se xoga o goberno, por así dicilo, está facendo un discurso moito máis radical para non perder ese voto. Xela, agora que comentabas o papel da muller, por retomar o debate, o papel da muller, digamos, da muller nova na política. Non sei se nese caso, dentro das organizacións, tamén hai ese famoso teito de cristal para ir medrando políticamente dentro dos partidos. Pregunto a ti primeiro por ser muller, evidentemente. Gracias. Ben, preguntas con coherencia. Primeiro, a muller que está aquí sentada e faloche con conocimiento de causa. Non, dentro do PSDG non hai ningún teito de cristal. Mentiríache se che dixera o contrario. Nós temos algo que se chama as listas cremalleira, vale? Que desde o propio partido pois poden ir e deben ir mulleres, homes, vale, ben así, sucesivamente. E senón, dende un 60 a un 40%. Polo tanto, aí vai haber inclusión absolutamente sempre da muller, non se vai a relegar a un segundo posto, porque aparte xa non se trata só de igualdade, sino tamén de equidade. As mulleres estamos tan formadas e somos tan válidas para estar no eido político como pode estar calquer outro home. Non se trata de sexo, eu penso, non? Independientemente de si eres home ou muller, as oportunidades deberían estar en riba da mesa para calquera de nós. Pero é certo que algo ocurre en política e que as mulleres non están como deberían estar representadas. Un bo exemplo, pois estamos aquí 4 formacións, unha sola muller, un 25%. Bueno, ben, é un síntoma de que algo sucede. Pero ben, nós tamén, en canto ás mulleres na política actual, eu penso que temos que facer retornar esas mulleres, por exemplo, os que somos do rural, non? Pois facelas retornar tamén, facelas visibles, sobre todo que a igualdade sexa algo real e efectivo, porque decir que aquí somos todos, eu quero pensar que todos que estamos aquí somos feministas, quero pensalo. De feito, eu non admito que ninguén que me rodea non sexa feminista, porque feminismo é igualdade, igualdade de oportunidades independentemente de se eres home ou se eres muller. Así que eu penso que, dende logo, dende a miña formación, xa che decía, e dabache antes o dato, o 45% das candidaturas encabezaran mulleres. Así que fíxate si nós estamos totalmente normalizadas. Non sei no resto das formacións que están aquí presentes. Noutras formacións que non están, xa sabemos que non existimos, nin se nos espera. Vale, pois a ver que din o resto de formacións, veña. Eu creo neste sentido que o que temos que facer os homes neste caso é, ao mellor, dar un paso atrás, sentarnos, escoitar, aprender, sobre todo aprender, e sobre todo dar facilidades, todas as facilidades do mundo, para que sexa a muller que lle costa máis, non é porque, senón por todas as cargas
por todo o que en ela representa, é dicir, de cuidado da familia, que tradicionalmente se ocuparon desa xestión, pois ao mellor non tiña esa decisión ou non sentía a necesidade naquel tempo de tomar esa decisión, e pasa igualmente. O sea, na miña casa, quen se encarga dos cuidados e quen se encarga de todo, sigue sendo, e seguimos tendo ese comportamento machista dentro da sociedade, porque é unha sociedade que sigue tendo moitos comportamentos machistas, e por iso fan falta máis 8 de marzos para seguir reivindicando esa igualdade plena, que estamos moi lonxe, aínda que haxa avances, moi lonxe de acadala. Eu creo que nese caso o que temos que facer os homens que estamos en política é facilitar e que eles tomen a palabra, facilitar con todos os mecanismos posibles que teñamos, que sexan elas as que pois encabecen, as que sumen. En ese caso, nós tuvamos a sorte de que nestas eleccións vai haber por primeira vez en Noia, na primeira vez foi por primeira vez que houve unha lista cremallera en Noia, ningún partido a presentara, e agora vai haber máis mulleres que homes na lista electoral, pero iso tampouco quere dicir absolutamente nada, o sea, significa que hai un cambio, pero creo que temos que, nese sentido, aprender moito do feminismo, aprender moito, sobre todo, desa nova masculinidade que se está levando a cabo. Nós temos feito moitas cousas no sentido da Marea Cidade de Noia, moitos actos e moitas iniciativas neste senso. Pois unha das maneiras de demostrar o feminismo dunha organización política é precisamente con feitos, non? Aí no Bloque temos un grupo parlamentario onde a maior parte das deputadas son mulleres, onde, por exemplo, tivemos a primeira candidata con representación parlamentaria da historia de Galiza foi do Bloque Nacionalista Galego, estou falando de Ana Pontón, e tamén, pois, como ben dicía antes Manolo, non? Eses 8 de marzo pois teñen que ser un espello real onde as mulleres tomen o poder de decisión, onde se promovan as políticas activas de conciliación. Por iso é tan importante tamén promover as políticas de dependencia, as políticas de conciliación con garderías, con escolas, onde poder deixar as crianzas, porque senón o que vemos é que normalmente quen carga coas cargas das crianzas, cos cuidados dos maiores, son sempre as mulleres, e iso non pode ser. E, polo tanto, no Bloque temos moi claro a conciencia feminista, todas as persoas que militamos no Bloque somos profundamente feministas, e iso é un valor do que podemos estar orgullosos e orgullosas, e despois tamén iso, promover políticas onde a muller poida participar en pé de igualdade en todos os ámbitos, non só no político, senón tamén no laboral, rachar con esa diferencia salarial por facer o mesmo traballo, ou, como ben se comenta, ese teito de cristal que impide que as mulleres tomen os ámbitos de poder máis elevado. Bueno, eu creo que no Partido Popular tampouco existe ese teito de cristal. Creo que calquera que intente expulsar ou deixar fora da ecuación política as mulleres ten que ser inmediatamente expulsado do sistema político, porque directamente non é demócrata, é un machista que, por suposto, hai que expulsar do sistema democrático. O Partido Popular creo que sempre se caracterizou por dar a oportunidade ás mulleres sen importar cuotas nin listas cremalleira. En Pontevedra tamén facemos listas cremalleira. Eu non me gustan as cuotas, teño que reconocer que non me gustan as cuotas, pero sí que creo que lamentablemente son necesarias. Son necesarias porque sí que é certo, como decía Manolo, que estamos nunha sociedade no que moitas veces non se lle dan as oportunidades que merecen as mulleres realmente, pero creo que no Partido Popular tivemos a primeira muller presidenta dun Senado, a primeira muller presidenta do Congreso dos Diputados, a primeira muller presidenta da Comunidade Autónoma electa. Esos son exemplos reais do feminismo e desa igualdade real, efectiva, que defendemos dentro do Partido Popular. O Partido Popular de Pontevedra ten no seu comité executivo unha inmensa maioría de integrantes mulleres, vai reflectirse, seguro, na lista municipal que vai sacar Rafa Domínguez nas próximas semanas, e esa é a idea. Eu son feminista, non sei se igual de feminista ou non sei se vos consideradesme a xente do Partido Popular feminista, porque creo que estamos pasando dende os movimentos feministas de dar carnés de boas e malas mulleres segundo vayas ou non a unha manifestación, segundo votes ou non votes a un partido político. E creo que dende o Parlamento de Galicia viuse
no 8 de marzo, como dende o grupo do Bloque Nacionalista Galego, o mesmo dende o PSDG ou de Marea, tildábase a unha ou outra muller, segundo o partido que votaban, de boa ou mala muller. Creo que é un problema, creo que eso é igual de machista que os machistas, non? Entón, sí, dime. O que te quería decir, bueno, é que escoitei un par de cousiñas que sí que teño que decilas, por si non eu revento, isto non pode ser. Isto dos 8M, é que o 8M non é só o 8M, o 8M son os 364 días restantes do ano. Non é que un día salgamos e vos fagades así, moi ben, tedes o vosso espacio. Non, é que temos espacio 365 días do ano, porque escoitino en varios compañeros e chamame a atención. A verdade é que non creo que só sexe ese día, é sempre. Eso de repartir carnés feministas non deberían ser necesario en ninguna agrupación, en ninguna formación, porque a folga é un dereito que pode ser exercitado, sí ou non. Loitouse moitísimo por ese dereito, é ben certo. É porque as mulleres poidamos alzar a voz, é ben certo tamén, pero tamén é certo que as mulleres podemos escoller asistir ou non asistir. É tan respetable un como outro. Encasillades as mulleres segundo quen voten ou segundo vayan ou non a folga ou manifestación. Desde a esquerda encasillamos as mulleres según vayamos ou non. Está che dicindo unha persoa de esquerdas do Partido Socialista que hai plena liberdade. Alégrame que dende o Partido Socialista siga habendo persoas coherentes e razonables. E ademais, o que quería decir, de verdade, e quero facer fincapé neste punto, é no tema da conciliación. De verdade, eu négome a que hoxe en día, non por vos, compañeiros, non? Pero refiérome en que a política en xeral sigas asumindo como o papel de nai, se se quere ser, e se non é tan responsable como a que quere ser, como a que non o quere ser. É a conciliación, porque hai algo no que avanzamos moitísimo no eido dos divorcios, é que hoxe en día os homes teñen a custodia compartida. Eso significa que teñen as mesmas responsabilidades que as mulleres no eido do cuidado dos rapaces. Entón, falemos, por favor, desde unha perspectiva actual, vale? Falemos da nosa xuventude, donde eu penso que eu como muller negome a pensar que teña que facer lavar un plato máis co meu mozo ou ca miña parexa ou co meu home polo mero feito de ser muller. Non, a conciliación, por suposto, sobre todo, non só velando polas que estamos agora con 20 anos, senón polas de 40, 50, 60, que xa viviron outra etapa, outra educación, ou outra formación, ou viviron noutra sociedade. Aí podemos estar de acordo, pero de verdade, dende a política actual, social, e como concelleiros, integrantes de partidos e de formacións, normalicemos o feito de que xa non está asociado o papel da muller a casa, por favor. Brevemente, Manolo. Sí, brevemente. Eu aí nese sentido o que comenta Sheila plenamente de acordo, por eso digo que temos que seguir aprendendo do feminismo que encabecen as mulleres e que se empoderen, e noutro sentido na conciliación. Eu son dunha vila onde non hai nin centro de día nin escola infantil pública. En Vilanova tampouco hai centro de día, tranquilo. Claro, pero estamos falando das dúas, o sea, tanto das crianzas como dos maiores. Entón, esa é unha cuestión importante. Se non somos capaces, dende a vida pública, dende a política, de impulsar servicios públicos, recalco esta cuestión, que permitan a conciliación, por desgracia, alguén vai ter que facelos e sempre, ou na maioría dos casos, lle toca a unha muller. E iso, polo tanto, facer ese tipo de políticas tamén é facer políticas feministas. E iso que temos que ter bastante claro nesta situación. É certo que non temos que encasillar a muller co traballo doméstico, pero se somos realistas e asumimos un papel realista da política, sabemos que está sendo así, por desgracia, e temos que cambiálo. Bueno, temos aquí tres concelleiros que agora mesmo estades na oposición, un membro do Partido Popular que de momento non está de momento nin anunciado que vai a participar nas listas electorais do Partido Popular en Pontevedra. Agora quero vos preguntar máis a longo prazo, dentro de 2 ou 3 mandatos, non sei se vos vedes quizáis liderando un goberno no vosso municipio, onde vos vedes dentro da política, dentro de, eu que sei, 2 ou 3 mandatos? Eu, pois a verdade, vou comenzar eu, xa que estamos falando agora de feminismo e de mulleres, toma a palabra. Ben, a verdade é que eu penso que a política cambia. E iso é algo moi bo para os que estamos aquí sentados. Penso que ningún dos que estamos aquí debemos aspirar a dentro de 2 ou 3 mandatos, nin tan sequera mañán, de seguir onde estamos, nin eu de ser concelleira, nin el de levar xuventudes, concelleiros, alcaldables, secretaria xeral, non. Agora estamos
porque temos as firmes conviccións, porque os nosos compañeros confían en nós, pero quizáis mañán non. Así que chegar con expectativas de eu estou aquí, mantéñome, porque se entre 10 aniños, de 8, pois estou... Non, unha cousa que queiramos, eu penso que como queremos todos que estamos aquí, como eu, dende Vilanova, que o alcalde que temos, o alcalde machista, que tamén casilla as mulleres de determinada forma, non mo negarás neste aspecto, con determinadas alusións ao eido doméstico tamén, non queremos que continúen aí, queremos que haxa un cambio. Eu tamén quero que dentro de un par de anos, eu quero que a partir de maio o meu compañero Javier Dios sexa alcalde de Vilanova, por suposto, e quero que o PSOE este aí, pero non teño por que ser eu. Eu considero que eu estarei sempre cando poida facer algo, poida mellorar, a actividade social e política, eu penso que vamos a estar sempre, porque, como ben decía o compañero, é algo que nos nace, que temos dentro, pero non temos que pensar nun posto menos en política. Brevemente, que se nos vai o tempo. Ben, pois eu simplemente dentro de 2, 3 mandatos ou anos ou incluso días vereime onde ali decides a Asamblea Local do BNG, non? Eu estou completamente a disposición da organización e, polo tanto, son os compañeros e compañeiras que van decidir se Luís Pérez vai ser concelleiro, se Luís Pérez non vai ser concelleiro ou calquera outra responsabilidade. O que si me vexo é traballando polo interese xeral, polos intereses dos galegos e das galegas, non? E iso pódese facer tanto dende un posto de concelleiro, dende a alcaldía ou incluso dende a militancia de base, non? Eu sei que vou estar a disposición dos galegos e das galegas traballando en favor de políticas que permitan mellorar a calidade de vida, pero se ocupa unha responsabilidade política ou non, iso decide a Asamblea Local. Manolo? Eu a verdade é que non sei o que farei daqui a un ano, sei que me vou a presentar ás eleccións municipais, pero é certo que a vida laboral, eu a política vexoa como unha paixón, pero como decíamos antes, para a mocidade a vida laboral está moi complicada e tenemos que ir alá onde haxa traballo. Entonces, pois daqui a un ano xa veremos onde estou, sei que me vou a presentar a unhas eleccións municipais, espero que saquemos uns bons resultados, pero a cuestión é que a vida laboral prima sobre a vida política, por desgracia. Bueno, estou de acordo cos meus compañeiros. Creo que eu vou a estar onde o partido decida que este. Eu non me afilei ao Partido Popular nin para ter un posto, nin para ter un cargo, nin de aquí a 10 anos. Non me interesa anquilosarme nun cargo 30 ou 40 anos como fan algúns políticos do meu partido tamén, ou de outros partidos. Aquí hai que estar para sumar. No momento que ti consideres que xa non sumas, creo que o responsable é dar un paso a un lado. Me parece moi lexítimo que alguén se afilie a un partido político e quera cambiar a sociedade dende as institucións, creo que é lexítimo, creo que é necesario, pero creo que non é lexítimo, ou ao menos non é responsable, facer prediccións de aquí a 10 anos, tentar ter un posto porque sí. Bueno, pois quedaron os asuntos no tinteiro, pero o tempo botase en riba e temos que continuar, así que nada, Guillermo, Sheila, Luís e Manolo, moitísimas grazas por achegarvos a este Contrastes e que teñades sorte nas vosas trayectorias tanto profesionais como políticas. Nos facemos unha pausa para publicidade. De contado recibimos aquí no Contrastes a Vicente Tirade, unha das mans dereitas de Pablo Casado, do líder do Partido Popular. Unha pequena pausa para publicidade e seguimos. Seguimos en Contrastes, aquí en Canal Rías Baixas temos a vista posta nas eleccións municipais porque son as que nos tocan máis de preto, pero non podemos esquecer outra cita coas urnas, outra cita electoral. Vai ser o vindeiro 28 de abril, cando se celebren esas eleccións xerais. O noso seguinte convidado anda estes días percorrendo boa parte da provincia de Pontevedra nesa conta atrás para os comicios do vindeiro 28 de abril. Saudamos xa o señor Vicente Tirado e o vicesecretario de Política Autonómica e Local do Partido Popular. Señor Tirado, moi boas noites, buenas noches. Muy buenas noches. ¿Está preparado ya el Partido Popular para esas elecciones? Las encuestas dicen que su formación quedaría en segundo lugar, muy lejos de ser la fuerza más votada. No sé si ese escenario se llegase a producir, si el argumento habitual del Partido Popular de dejar gobernar a la fuerza más votada se mantendría o cambiaríamos el argumento. El Partido Popular está preparado para ganar, pero sobre todo está preparado para ganar y gobernar. Lo que dicen todas las encuestas es que el bloque de centro-derecha será el bloque que gobernará España. Es verdad que el partido
central, el partido del centro y el partido referente de todo el espacio sociológico del centro derecha es el Partido Popular. Por lo tanto, el Partido Popular creo que tiene todas las probabilidades de ser el partido que forme gobierno y el próximo presidente de todos los españoles sea Pablo Casado. Así lo dicen la mayoría de las encuestas. El otro día vi la de NC Report, una que fue a nivel nacional, donde se decía que se sumaba por parte del Partido Popular. Nosotros vamos a seguir trabajando, creo que las cosas van a ir muy bien para el Partido Popular y siempre que le han ido bien al Partido Popular, le han ido muy bien a España. Por eso nosotros vamos a trabajar porque creemos que se tiene que hacer un proyecto de futuro, un proyecto de una España mejor, donde estoy convencido que ese proyecto se va a fijar mucho en esta comunidad de éxito, en este gobierno de éxito que preside también Alberto Núñez Feijóo. ¿Qué le parece, por ejemplo, un gobierno tripartito entre el Partido Popular, Ciudadanos y Vox? Bien, nosotros, vuelvo a decir, salimos a ganar y salimos a ser ese referente del centro derecha. Somos un partido moderado, somos un partido abierto a toda la sociedad y somos un partido fiable, un partido donde todo el mundo sabe que somos previsibles en lo que vamos a hacer. Somos el partido del empleo. Siempre que el Partido Popular gobierna, se genera empleo. Esa es nuestra prioridad, la generación de empleo. Cuando el Partido Socialista gobierna, genera paro. Yo siempre digo que el ADN del Partido Popular es la creación de empleo y el ADN del Partido Socialista es el paro. Pero me decía que si vamos a formar gobierno al estilo andaluz, es decir, el modelo Andalucía, nosotros no descartamos absolutamente nada. Lo que está claro es que con el Partido Popular se hará un gobierno constitucionalista, un gobierno que defienda, en primer lugar, lo que dice el propio artículo 1 de la Constitución española, que la soberanía nacional reside en todo el pueblo español, es decir, lo que se tenga que ser España lo decidiremos todos los españoles, lo decidirán todos los hombres y mujeres de Galicia, también tiene que opinar sobre lo que es España, y lo que también digo es que ese bloque para formar gobierno tiene que ser también respetuoso con el propio artículo 2 de la Constitución, que dice: la Constitución española se fundamenta en la indisoluble unidad de la nación española, patria común e indivisible de todos los españoles. Nosotros vamos a estar donde está la Constitución del 78, que nos ha dado los 40 años de paz, libertad y sobre todo de prosperidad, de mejora con respecto a cualquier periodo, y tenemos que imitar. Yo siempre digo, hay que imitar lo bueno. El periodo de los 40 años de Constitución ha sido bueno y hay que imitarlo más, hay que profundizar en ello y evitar todo aquello que yo creo que ha sido malo. ¿Y qué es lo que ha sido malo y hay que evitar? Pues un partido como el Partido Socialista y Pedro Sánchez, que gobernando con los independentistas, con los filoetarras, al final lo único que han traído es inestabilidad. Una economía que iba muy bien con el Partido Popular empieza a ir muy mal con el Partido Socialista. Hay peligro de que otra vez Pedro Sánchez y los socialistas vuelvan a arruinar literalmente a España, que vuelvan otra vez a ese déficit público, a esa deuda, a esa destrucción de empleo. Ya hemos visto los primeros meses del año cómo las medidas de Pedro Sánchez han ido justo encaminadas a la destrucción de empleo. Nosotros creemos que hace falta estabilidad institucional, hace falta apostar por la unidad de España y hace falta apostar por una economía dinámica, generadora de empleo y de oportunidades, y eso lo representa el Partido Popular. Ahora que le preguntaba yo por el partido de Santiago Abascal, el hecho de que se presente puede suponer para el Partido Popular perder escaños en ciertas provincias. Por ejemplo, aquí en el caso de Galicia dicen los expertos que eso puede ocurrir en la provincia de Lugo, también en la provincia de Ourense, que el PP, por culpa de los votos, por así decirlo, por los votos de Vox, pierda esos escaños en favor del Partido Socialista, del PSDG. No sé si en ese sentido la formación Vox es una amenaza para el Partido Popular. Yo respeto todas las formaciones políticas. En democracia, siempre y cuando se respete la Constitución, todo el mundo hay que saberlo respetar, pero le quiero decir una cosa: el voto efectivo, el voto que
que se necesita para que España siga adelante, para ganar el futuro, es el voto del Partido Popular y de Pablo Casado. Por eso estoy convencido que la gente, a la hora de la verdad, y así nos lo van diciendo también las encuestas, sabe que si no quiere que Pedro Sánchez siga en la Moncloa, si no quiere que España siga gobernada por Pedro Sánchez junto con los independentistas, con los que quieren romper a España, solo hay una opción que es solvente, una opción que es viable, y es que la única opción que hay para echar democráticamente a través de los votos de la Moncloa a Pedro Sánchez es el voto efectivo del Partido Popular y de Pablo Casado. Y además lo vamos a hacer porque tenemos las cosas muy claras. Nosotros creemos en esa España constitucional, diversa, plural, una España constitucional que tiene que mirar al futuro, que tiene que liderar otra vez los espacios democráticos en toda Europa, que tenemos que ser líderes también en generación de empleo, en generación de riqueza, tenemos que ser líderes en generación de bienestar social. Por eso nosotros no nos resignamos, no nos conformamos, queremos imaginar una España mejor, y esa España mejor vendrá de la mano del Partido Popular y de la mano de Pablo Casado, que tiene muchas ganas, mucha ilusión, y se le ve realmente un hombre solvente, un hombre que sabe dónde tiene que llevar a España, que no es a otra que a las mayores cuotas de libertad y de progreso que nunca haya tenido esta nación. Pues sobre el Partido Popular y sobre Pablo Casado le pregunto, ahora hay voces que dicen que la formación se está, digamos, aznarizando, entre comillas, que se está apartando del discurso que Mariano Rajoy nos tenía acostumbrados. Le pregunto a usted, no sé si le parece esto bueno o malo, que, por decirlo de alguna manera, se aznarice. En esta provincia yo creo que reivindicar la figura de nuestro presidente Rajoy, bueno, natural de esta provincia, creo que nosotros reivindicamos el legado de todos nuestros presidentes, reivindicamos el legado de don Manuel Fraga, reivindicamos el legado de José María Aznar y reivindicamos el legado, y estamos muy orgullosos también del legado de Mariano Rajoy. En dos veces, fundamentalmente en dos ocasiones, los españoles y España han necesitado, diría yo, de una manera importante al Partido Popular. Una vez fue en el año 96, cuando España estaba prácticamente quebrada, arruinada. Si se acuerdan ustedes, fue cuando Solberg dijo: vayan ustedes pensando en hacer un plan de pensiones privados porque la seguridad social no da para más, se tuvo que sacar un préstamo para pagar las pensiones. Es decir, en el año 96 tuvo que venir el Partido Popular y José María Aznar y hacer ese milagro económico que se llamó, de sacar adelante a esta nación, generar muchísimo empleo como se generó, pero luego en el 2011 también hubo otro momento donde los españoles confiaron al partido previsible, al partido que sabe gestionar bien, al partido más eficiente a la hora de administrar los intereses de España, que es el Partido Popular. Y en el 2011, cuando todo el mundo estaba hablando de que había que intervenir España, ahí estuvo Mariano Rajoy y el Partido Popular, y otra vez volvió a sacar adelante España, y la gente empezaba a decir que España era, con los socialistas, con Zapatero, el problema de Europa, a ser la solución de Europa y a generar más empleo que prácticamente el resto de Europa junto. Es decir, yo creo que fueron unos años donde se demostró. Y ahora una tercera vez se nos va a llamar, y esta vez para defender la misma esencia de España, porque lo que está en juego es si queremos el modelo de una España unida, de una España diversa y plural, pero de una España constitucional, o si lo que queremos es una España rota y dividida, una España que la quieren destruir los independentistas. Y aquí la gente tiene muy claro, los que quieren romper España es el Partido Socialista y Pedro Sánchez, ya lo hemos visto lo que ha hecho con los independentistas, que han sido socios suyos, o el otro modelo, el de la España unida, diversa y plural, que es la España de Pablo Casado, esa España constitucional, y la gente tiene que elegir. Si alguien no quiere que siga gobernando Pedro Sánchez, solo hay una manera, es estando
con el voto y apoyando al Partido Popular y a Pablo Casado. Por eso nosotros vamos a reivindicar a todos nuestros presidentes, estamos orgullosos de ellos porque hemos sido el partido de centro-derecha que más empleo ha generado en España y por lo tanto ha sido el partido que más oportunidades y proyectos vitales ha podido ayudar, que en definitiva es lo más importante. Lo que la gente necesita es un puesto de trabajo y para eso siempre está el Partido Popular. Continuando con lo que le estaba preguntando, atendiendo a las listas electorales, Pablo Casado ha posicionado muy bien a los suyos en esas listas. Preguntado de otra manera, ¿se está borrando el marianismo, por lo menos de esas listas electorales? Hombre, decir que Ana Pastor, que es la número 1... Pero es la única candidata en Galicia que continúa. Bien, hay que hacer renovación, pero quiero decir, nosotros ponemos a los mejores. Es un referente, es que Pontevedra puede presumir de tener a una diputada, la número 1 de Mariano Rajoy y de Pablo Casado, que eso lo que demuestra es que este partido es un partido fuerte, sólido y unido, un proyecto donde se incorpora todas las renovaciones, una renovación por adición. Lo que hacemos es sumar y aquí el ejemplo más claro es Pontevedra con Ana Pastor, que es un referente como política, una extraordinaria política y todavía mejor persona, una política de la que todos los hombres de Pontevedra y mujeres, estoy convencida que sean de la ideología que sean, están orgullosas de que les represente, porque además va a ser la voz para defender Pontevedra, Vigo, las Rías Baixas. En definitiva, yo creo que Pablo Casado lo que está incorporando es a todas aquellas personas que puedan aportar lo mejor para España, y entre ellas está la cabeza de lista de esta maravillosa provincia que es Pontevedra. Ahora que me habla de Ana Pastor, era ministra de Fomento cuando ocurrió la tragedia del Albia, el accidente ferroviario de Angrois en Santiago. Las víctimas y familiares dicen estar ofendidos porque Ana Pastor repita en una lista electoral del Partido Popular. No sé qué le parece. Yo creo que las cuestiones se han sustanciado, ha habido procesos judiciales, ha habido también comparecencias en el Congreso. Lo que está claro es que todo el mundo dice que la mejor ministra de Fomento y sobre todo la ministra que más hizo para que el AVE llegue a esta maravillosa tierra, porque quiero decir, hoy estamos aquí en Rías Baixas, es decir, Mariano Rajoy y el Partido Popular, la propia Ana Pastor han sido decisivas para el impulso. Próximamente tendremos la llegada del AVE, que va a cambiar toda la comunidad y que va a ser, vamos, un motivo de crecimiento, un motivo de empleo. Yo creo que es algo muy importante, y tener ministras, lo fue no solo de Fomento, también fue una gran ministra de Sanidad, yo coincidí con ella. Yo creo que Ana Pastor, vuelvo a decir, es un referente político no solo en Pontevedra, en Galicia, sino que eso es un referente político, un ejemplo, una mujer valiente, una mujer moderada, una mujer eficaz, que yo me remito a lo que han dicho todos los partidos. Los socialistas dicen que ha sido una magnífica presidenta del Congreso, el resto de formaciones políticas también lo han dicho, y cómo no, el Partido Popular decimos que ha sido la mejor. Pablo Casado tiene muchas ganas de contar con todos los mejores, él tiene claro que lo que quiere hacer es ayudar a Alberto Núñez Feijóo a que esta región, que está siendo modelo de crecimiento, de creación de empleo, de reindustrialización, de turismo, siga siendo una región, siga siendo una comunidad, Galicia, de oportunidades y de empleo, como lo está siendo con Alberto Núñez Feijóo. Yo estoy convencido que el tándem Feijóo en Galicia y Pablo Casado en España, para Galicia va a ser fundamental, va a ser muy bueno, y por eso ese tándem del presidente Feijóo en Galicia y del presidente Casado en España va a ser muy beneficioso para todos los gallegos. Usted va a ser el número 1 por la provincia de Toledo, la circunscripción que encabezó en su día María Dolores de Cospedal. No sé si la secretaria general del partido tuvo, por así decirlo, una salida por la puerta de atrás. Bueno, María Dolores de Cospedal yo creo que hizo un trabajo extraordinario en Castilla-La Mancha. Cuando ella estuvo allí de presidenta, se encontró una comunidad literalmente arruinada, la salvó
la quiebra económica, pero también de la quiebra social, y nosotros ahora lo que queremos es seguir trabajando. Yo en concreto lo que quiero es hacer que lo mismo que Pontevedra, Toledo y el resto de provincias aportemos ese grano de arena para hacer una España mejor, para hacer una España líder, una España de vanguardia, una España, vuelvo a repetir, de empleo, porque la gente lo que quiere es el empleo, y el partido que lo garantiza, el partido que lo crea, no el partido que crea las condiciones para que los emprendedores, para que los empresarios, para que los autónomos generen empleo, es el Partido Popular. Usted es el vicesecretario de Política Autonómica y Local del Partido Popular. En esta jornada estuvo visitando varios concellos de nuestra zona, entre ellos Cambados o Sanxenxo. En ambos casos el Partido Popular perdió terreno. De cara a las elecciones municipales, le pregunto, ¿usted cree que el Partido Popular conseguirá recuperar ese terreno perdido, o que esos gobiernos, por ejemplo en el caso de Cambados, donde gobiernan las izquierdas, o por ejemplo en el caso del concello de Ribadumia, donde estamos grabando este programa, que también era un histórico concello del Partido Popular, conseguirá el Partido Popular recuperar esas posiciones, esos terrenos perdidos? No dude lo más mínimo que el Partido Popular va a ganar, y va a ganar por bien de todos los hombres y mujeres que viven en esta magnífica tierra donde hoy me encuentro. El Partido Popular cada vez está siendo echado de menos en aquellos sitios donde gobernaba y luego no ha gobernado. ¿Por qué? Porque saben que se ha avanzado cuando el Partido Popular ha gobernado. Yo he estado hoy, por ejemplo, con representantes del mundo del turismo, y nos decían que es muy importante gobiernos serios, gobiernos fiables, gobiernos que se dediquen a lo importante, a crear estabilidad, a crear confianza, a traer turismo también internacional. Estamos hablando de Rías Baixas, yo creo que es la capital del turismo de todo el norte, que genera mucho empleo, que genera en definitiva mucha riqueza. Luego he estado también en dos cooperativas, una vitivinícola y otra Martín Codas, y luego he estado también en otra de productos de la huerta, ¿no? De la huerta. Sí. Yo estoy convencido que el Partido Popular va a ser apoyado mayoritariamente, porque la gente sabe que somos el partido del campo, el partido de la agricultura, de la ganadería, el partido de la pesca, el partido que siempre está con la gente del territorio. Miren, a nosotros hay una cosa que nos beneficia mucho, y es que nosotros somos el partido que mejor conocemos los pueblos, por eso apostamos también por las diputaciones. El Partido Popular, Ciudadanos quiere que se eliminen las diputaciones, el Partido Popular, que sabe el bien que hacen en provincias como en Pontevedra las diputaciones, las defendemos, pero hay otros partidos que quieren que se eliminen las comunidades autónomas, como puede ser Vox, y yo lo único que quiero decir es que a Galicia el gobierno autonómico le ha ido muy bien. Galicia ha tenido un despegue de progreso, un despegue industrial, un despegue de tecnología, un despegue cultural, ha avanzado muchísimo en la universidad. Yo creo que realmente la comunidad, con la lealtad que ha tenido, como ha sido la comunidad gallega, ha hecho más España, y cuanto más Galicia hay, más España hay, y eso es muy importante, porque nosotros, y aquí la gente del Partido Popular, se siente muy orgulloso y profundamente orgullosa de ser gallega y de ser española. Estamos viendo precisamente imágenes de esa visita que realizaban esta mañana a Orsal en Cambados. Otro asunto que también va a marcar la campaña electoral aquí en nuestro entorno es la situación, el futuro de ENCE, de la pastera que está en la ría de Pontevedra, una vez que el gobierno pues anunció que desiste de ese intento de defender ante la justicia esa prórroga que concedía el gobierno de Mariano Rajoy ya en funciones en el año 2016. Antes de preguntarle por su opinión, si le parece, escuchamos otras dos opiniones. Sería en este caso a opinión da voceira do goberno local, mellor dito da tenente de alcalde do goberno local, e tamén do xefe da oposición de Galicia, de Luís Villares. Seguimos pensando que, habendo vontade política, non hai que esperar polas resolucións xudiciais para anular a prórroga de ENCE, que poderíase facer neste momento
por procedementos administrativos. Incluso desde o punto de vista xurídico nos dixemos que esa prórroga non estaba xustificada, que se facía en fraude de lei e que, polo tanto, debía ser impugnada xudicialmente. Nós celebramos que agora o Goberno diga que se aparta nese procedimento xudicial de defender a posición de Mariano Rajoy, pero nós vamos máis alá e decimos o Goberno pode ir a unha declaración dunha revisión de oficio da propia autorización concedida porque entendemos que é nula de pleno dereito. Se é nula de pleno dereito, pode ser anulada por parte da propia administración que a aprobou e, polo tanto, poderín ir a un procedimento autónomo e declarado nulo de pleno dereito, polo tanto, deixela sin efecto. No sé si ha entendido todo lo que decían los dos representantes políticos. No sé qué les parece su opinión y aprovechando para preguntarle, ¿le parece esto una maniobra política, una maniobra electoral del actual gobierno a escasas semanas de esas elecciones generales? Nuestra opinión es muy clara. Yo quiero transmitir aquí un mensaje de esperanza a todos los trabajadores. Nosotros, el Partido Popular, vamos a estar con los trabajadores y con sus familias. Que sepan que si quieren seguir manteniendo sus puestos de trabajo, hay un partido, que es el Partido Popular, que se los va a garantizar, que va a luchar porque ese trabajo siga manteniéndose. La gente tiene que pensar que lo más importante es el trabajo. ¿Por qué es lo más importante? Porque tiene que sacar a su familia adelante. No podemos frustrar a la gente, no podemos eliminar tantos y tantos puestos de trabajo que además no solo afectan a lo que es la planta, es que afectan a toda Galicia. Es decir, es que el mundo de la madera afecta a toda Galicia. Sería un drama no solo para Pontevedra, sería un drama también para el resto de Galicia. Yo creo que, como siempre, el Partido Popular es el partido que está más cercano a las demandas de los ciudadanos, en concreto de los trabajadores y de todos los afectados. Si quieren futuro, si quieren trabajo, si quieren mantener sus puestos de trabajo, aquí hay un partido que les va a apoyar frente a otros que lo que quieren es mandarles directamente al paro. Otro asunto del que también depende mucho nuestra economía, el desarrollo industrial también de prácticamente toda Galicia, es la autopista, la AP9. Ya sabe que aquí en Galicia pues el Partido Popular cambió de opinión en varias ocasiones. Ahora por fin todos los grupos del Parlamento de Galicia demandan esa transferencia para la comunidad de la gestión de esa vía que es fundamental para nuestra comunidad. No sé si en la siguiente legislatura, quizás en el Congreso de los Diputados, será el momento en el que por fin se haga oficial esa transferencia a Galicia. Todo aquello que sea bueno para Galicia y todo aquello que tenga el consenso social y político desde Galicia será apoyado por el Partido Popular. Entendemos que las infraestructuras, antes les hablaba de AVE, también de autovías, en definitiva de carreteras. Yo creo que las infraestructuras son fundamentales para la generación de riqueza, para la generación de empleo, que es lo que vamos persiguiendo. Por lo tanto, decirles que con consenso como lo hay y con voluntad, estoy convencido que será apoyado todos los proyectos que se presenten con ese consenso, porque lo que tenemos que mirar, y Pablo Casado lo tiene muy claro y Alberto Núñez Feijóo también lo tiene muy claro, que lo mejor va a venir de la mano del Partido Popular, que nosotros lo que hacemos es plantear un programa para que todos los gallegos y todas las gallegas vivan mejor. Eso es lo que quiere el Partido Popular, ayudar, y somos un partido solvente, somos un partido que donde hay problemas aportamos soluciones, somos un partido que vamos a hacer política en positivo, un partido desde la moderación, que entendemos que gestionamos bien la economía, que gestionamos bien el bienestar social y somos también el partido del empleo, que eso es quizá lo mejor. Por eso hay mucha gente que piensen de una manera o piensen de otra, al final el voto efectivo lo harán hacia el Partido Popular porque sabe que irá bien para Galicia, irá bien también para España, pero sobre todo también irá bien para sus legítimos intereses, sobre todo intereses personales y familiares. Quería dedicarle un último minuto a la Ley de Memoria Histórica, una ley que no acaba de convencer al Partido Popular. Le pregunto por esta cuestión porque el presidente de la Diputación de Ourense, el popular Manuel Baltar, va a llevar al Pleno de la institución provincial una moción reclamando al Gobierno gallego que se institucionalice el Día da Galiza Mártir. Es un día que serviría de reconocimiento, digamos,
digamos, a todas las víctimas del franquismo. En esa moción, en ese documento, el Partido Popular, que es quien va a presentar esta propuesta, de alguna manera reconoce, digamos, el papel de la Segunda República por traer a Galicia, digamos, las libertades para los ciudadanos de esta comunidad. Le pregunto qué le parece esta propuesta del Partido Popular ourensano y también le pregunto por la ley de memoria histórica. ¿Cuándo llegará el momento en que haya un consenso entre todas las formaciones para dar, digamos, reconocimiento a las víctimas de la dictadura? Pues el momento va a venir con la propuesta que ya ha anunciado el Partido Popular. Además, la ha anunciado de la mano del hijo del que fue, yo creo, un magnífico presidente, el presidente de la transición, ese modelo que fue ejemplar, el modelo de la transición, que es la ley de la concordia. Qué palabra tan bonita, con cuánto significado, cuando Adolfo Suárez y Pablo Casado presentan la ley de la concordia. Hay que hablar de lo que nos une y no de lo que nos separa. Hay que hablar, en definitiva, del futuro, y en el futuro es donde todos, presente y futuro, nos tenemos que fijar. La gente, entiendo, que lo que quiere es hablar de reconciliación, de concordia. Si fuimos capaces hace 40 años de darnos un fraternal abrazo entre todos, ahora tenemos que seguir por ese camino, el camino de la concordia. La palabra del Partido Popular, de Pablo Casado, en todo lo relativo a lo que usted me acaba de preguntar, se llama concordia, y concordia con mayúsculas. Que gente que piense de una manera o piensa de otra, caminemos juntos para hacer una España democrática, profundamente como lo es, pero una España de libertad, respetuosa, una España donde todos tengamos cabida, y una España que sea un modelo, como lo fue nuestra transición, un modelo donde, creo que todo el mundo nos ha estudiado, pero ahora lo que tenemos que ser es un modelo de concordia, de paz y de libertad, que es lo que defiende el Partido Popular. Estuvo esta mañana en varios pueblos, como decíamos antes, de nuestra zona, en Sanxenxo y en Cambados, algunos de los pueblos más atractivos. Espero que vuelvan alguna otra ocasión, supongo que así será, ¿no? He estado muchas veces, he vuelto hoy, estoy encantado y vendré, como he venido muchas veces, con la familia. Yo creo que una parte del cielo está aquí, en Galicia. Yo creo que algo más bonito que Galicia es muy difícil de encontrar. Vicente Tirado, vicesecretario de Política Autonómica y Local del Partido Popular, muchísimas gracias por sumarse a este Contrastes en esta noche de miércoles. Muchísimas gracias. Pois así, coa vista posta tamén nas eleccións xerais, sen perder de vista, por suposto, as eleccións municipais, poñemos o punto final a este Contrastes deste mércores. Vémonos a vindeira semana. Unha vez máis, graciñas pola súa atención. Adeus.